O artista Rianxeiro Chetembra presenta unha obra a exposición en feminino plural. A mostra estará disponible para o público que desese visitala de luns a venres na Casa da Cultura Raquel Fernández Soler, ata finais deste mesmo mes. A Vila Pobrense contou na tarde de onte coa presentación da exposición en feminino plural, mostra onde se exhiben os traballos realizados en ferro polo coñecido artista Chetembra. Esta exposición pode visitarse na Casa da Cultura Raquel Fernández ata finais de mes, de luns a venres, en horario de 10 a 3 e de 5 a 8. O acto inaugural comezou coa intervención da concelleira de Cultura, Patricia Lojo. Esta exposición inaugúrase en vésperas do 8 de marzo. Eu tiña aquí unhas palabras para falar un pouco do 8 de marzo, pero temos con nos a Pilar Pereira, que é amiga do Che, miña, que non sabía eu que me iba a recomendarse aquí, é mestra, é activista, é feminista e é membro da Asociación da Memoria Histórica. Tamén acudiu o acto Pilar Pereiro, que empuxo en valor o papel da muller no mundo artístico en xeral, ademais de falar sobre o día do 8 de marzo, destacando momentos históricos que marcaron este día tan especial. O 8 de marzo vense celebrando desde hai máis de 100 anos, mas o certo, case o orixe é algo controvertida. Durante moito tempo pensamos que 8 de marzo era, porque 8 de marzo de 1908, un grupo de mulleres declaráronse en folga na cidade de Nova York, nunha fábrica téxtil, a Cotton. O dono pechounas, onde estaban elas facendo folga, incendiou a sala e morreron ali 129 mulleres. O artista protagonista Chetembra agradeceu aos presentes a asistencia, ademais de dar as grazas aos membros da Asociación Barbantia polo bo recebimento. Por último, agarda que a mostra sexa do gusto da maioría dos visitantes que acudan ata final de mes á Casa da Cultura Raquel Fernández Soler. Dar as gracias tamén aos amigos que teño para sempre aí a cartea, Pastor e a Teira, que veñen sempre para colocar as cousas ou que faja falta, aí aparecen. Sempre co seu grande area a facermos todo. E quero ver se hai unhas situacións novas, se vos gustan ou non, tendes que opinar, porque sempre, como dixía Castelao, dar a chata, que da chata sempre se aprende algo, non?